A partir de mañá, os estudantes de Boiro poden solicitar as axudas que convoca o Concello para sufragar os gastos de transporte durante o presente curso. Dividiránse en dúas liñas, unha para mozos que cursen estudos postobrigatorios dentro do termo municipal e outra para os que teñen que desplazarse a outros concellos. Aqueles estudantes de entre 18 e 27 anos cubertos e non cubertos pola tarxeta Xente Nova da Xunta van a ver financiados os seus estudos, o seu transporte aos centros de estudo dentro do término municipal e fora do término municipal. Todas aquelas persoas que estén cursando en Boiro, que sean do Concello de Boiro e que estén cursando neste municipio estudos de bachillerato ou formación profesional poden solicitar a axuda. Aqueles que estén cursando estudos de grao de bachillerato ou de formación profesional fora do Concello de Boiro tamén van a poder ver financiados os seus transportes. O prazo de presentación será de 15 días hábiles e poderán realizarse tanto a través da sede electrónica como no Rexistro Xeral do Concello. No día de hoxe publicouse no Boletín Oficial da Provincia da Coruña a convocatoria das axudas, tamén na página web do Concello de Boiro e na Base Nacional de Subvencións, e todas aquelas persoas que deseen solicitar as axudas deste curso do Concello de Boiro a estudantes teñen 15 días hábiles para realizalo. As persoas solicitantes deberán achegar copia da matrícula, copia do contrato de alugueiro e documentación que acredite a nota media e a porcentaxe de créditos matriculados no curso anterior. Dispoñen de toda a información na web do Concello.